Barreiro, gracias por estar pintando a mona con nós. A volta de publicidade vamos ter unha invitada que, bueno, non me podo dicir nada. Vémonos a volta de publicidade. Veña, un anuncio, un anuncio. Segundos. Demasiado corazón, demasiado corazón, demasiado corazón, demasiado corazón. Seguimos en directo aquí no Land Rover, 10:32 minutos da noite. Non se movan de aí porque van pasar varias cousas moi interesantes, tanto ca invitada como cun anuncio que vos temos que facer hoxe. Pero antes de todo eso, estamos moi felices porque recibimos a un amigo que é Dani Fernández Carril. Cuidado, maravilla. Gracias. Gracias, muy amable. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Estoy igual que estaba. Respóndeme ca verdad. ¿Cómo estás? Igual que estaba antes. O sea, hoxe ben, pero días... Se te veche dolor? Hoxe non. O viernes sí, hoxe non. É que non me cansarei de dicilo nunca. Unha das personas de que, bueno, de España que máis dolor pasa, está aquí todas as semanas con nós, traballando e intentando facernos rir algo. Ya encantado. Encantadísimo. Vale, senta por aí. Gracias. Ahora vamos. Como estás, entonces? Ben, non? Ben. Levo uns días bastante ben, outro non tan ben, pero bueno, ben. Isto é que, claro, Se me vas a dar aquí de comer antes de... Isto trouxeron Sí, por falo cos... Isto é da festa da mazá, da festa da empanada de mazá, que é agora en outubro. Octubre. Ahora mismo... É agora en outubro... Adiante, Donde era? San Esteban de Negros. En San Esteban de Negros, eso é parroquia en... Redondela. En Redondela, Redondela. É agora en outubro, agora a mediados de outubro, a principios de outubro. Pues habrá que irlo. Chorar a cangas, veña. Chora canga, Vamos non? chorar a Atención, trae uns 4 vídeos. Venga. Para poñer ahora, vamos poñer o primeiro que ten que ver contigo. Chameille simplemente... Comigo? Contigo, algo ten que ver, tú se verás. Por qué? O título é Enorme Farruco. Entonces, A Farruco? Vale. Farruco estuvo a semana pasada aquí. Pues algo de eso pode ser. Tú Ahí. vamos a ver o vídeo e dime ahora a ver que pasa aí. A de Farruco da semana pasada? Sí, A ver. A túa carrocería de que padece habitualmente? Bueno, padece un pouco do asunto... Non me digas eso. Pero bueno, A que idade empeza a fallar eso? empezará a caer aos 90. Iso é aquí. No, Sí. é todo aquí, no. De que cabeza? De grande Farruco, Foi un momento moi bueno, é un moito merrín. Estuvo enorme. Date conta, a min, o da... Dixaxe monta esa carrocería. A min xa non brutas que sabes con sinestro total. No, estuvo enorme Farruco, ten 84 anos e dixo que agora empezaba ya a fallar a carrocería o que é o rotor. Pois entón o precol logo, porque estamos... Que é o brazo fastidiados, percutor. O que é o... É un fenómeno, aparte, non sei porque os homens sempre falamos de cousas fálicas, é dicir, bueno, pode ser de pirolos, non, tampouco pasa nada. É claro, cando dixeches tú, cabeza dixo, que cabeza? Se pensou unha da baixo tamén. sí, E eu sí. cada vez que imos a un restaurante algo cos amigos, e hai que dividir a cuenta, sempre che din 10 euros por cabeza, isto non, por cabeza non, por persona. Pero bueno, son cosas que temos homens metidos aí. E vas fer, claro. A onde queres chegar con todo isto? Non quero echar ningún sitio, vou parar aí xa, porque estamos falando xa moitas cosas así que non se pode. Pero onde queres ir con Farruco? Onde quero ir? De fa falta. No, o que quero é chegar aos 90 e sigue funcionando ben, carallo. No, Farruco xa non funciona, dixo que xa non funcionaba. Bueno, nada. pero 84, ostras, que nos pillara, sabes? Sí. Eu creo que ten máis, pero bueno, ele dixo 84. Pues quedamos ca cousa aí, sabes? Bueno, e agora, xa que estamos falando de cousas fálicas, vouche poñer outro vídeo que vai
Vai moi ben, voulle chamar este título Insaciable, a ver que che parece. A ver. Insaciable? Sei moi enamorado, estou igual que o primeiro día. E fago amor unhas, duas veces todos os días e facía máis. 69 anos e medio teño. Pois o único que pasa é que non se me pongo tan duro como antes, non se me pongo. Ainda que a veces é exactamente igual, pero bueno. Pero eu facer o amor, eso é como a fumar. É o contrario, xa é demais. É que teño que facer a forza, xa é demais. Eu sei que suena unha música celestial, eu non sei hasta que porra como vai ser isto. Gracias a vos Sí, moitos. a la boa. Ostras, mítico Manuel Torre Iglesias. Moi mítico. Sí, que eu vio sempre porque era un señor super correcto. De feito, é tan correcto que non dixo nada. Dixo, gracias e boas noites. Mítico Manuel Torre Iglesias. Este programa que se chamaba Boa Saúde. Pode ser. Que chamaba a xente, efectivamente, para dicir que tan Que- dura como bueno. antes non estaba, pero que, bueno, sí. A Marixo con O programa- 69 anos, sabes? Imagínate. Sí, Dixo que tiña 69 anos e que lle fallaba. É que a xente antes, con 69 anos, era bella. Con menos. E agora con 100 son novos. Bueno, con 100 igual no, pero con 90, sí. Está morrendo moita xente de máis de 100 e pico, que ter cuidado tamén. A máis o señor fai moita gracia porque dice, eu non sei que vai pasar hasta que chegue a bella e tal, pois o máis probable é que a muller que estexa morta, pero iso non é normal. Di unha vez ou dúas cada día. Tío tiña, pois era bravo. Era bravo de carajo. Era bravo. Pois me puxen así como estábamos co outro tema falando, ahora xa cortamos o tema, ixe, vale? Vale. Ahora imos son que lle titularía, como lle titulamos este... A muller do que eu que che fixen a ti gilipollas, acordaste dixe? Sí, O señor, pois este chamolle que a Pero porque entraron a roubar ou que? Ai, xa verás ahora. É parecida, máis é brava tamén. A ver. É duro, palabras duras, cuidado público. Baixei por las escaleras, cando cheguei aí, vin a luz encendida e dixenlle, quen anda aí? Cabróns, hijos de puta, caca andades. Faltaronlle pernas para correr. Se faltábamos nada máis costas pares de zapatos, non lle dou tempo a coller nada máis. Os tenis que tiña para ir ás excursións. E non se dá vergonza andar a roubar de noite, home. E dixeme, levo patatas, señor, pero que levas verdura. Levo verdura. E igual, veñaste a roubar. Pode ser a muller ou non? Pero me rollo aos ladróns. É fascinante, porque ela debeu escoitar algo desde arriba e se dixo, cabrón, fillos de puta, imagínate que está marido... Pero berrarlle aos ladróns, sí, pero insultalos, Sí, no. xa, van xa. No, non además, hai por que insultar a naide. Unha conversa, tuvo unha conversa. Tú ao ladrón falarlle, hola, moi boa, non me roube, por favor. Sí, bueno, si depende de Pero que sea moi insultar- bravo ou non, claro. No, pero además insultou antes de saber quen era, sabes? E pois un pequeno forcejeo de kilos que está... Agora tamén eran ladróns, viñan de roubar verdura, Cuidado, Era Xa tiñan que estar jodidos, para roubar verdura, Están fastidiados, Tras, moi pillados, Que máis temos por aí? Ahora temos outro vídeo cortiño, título Escaparate Off. On-off, sabes cal é a movida, Sí. Pois este escaparate off. Saberás. Escaparate, Off. Mira, perdona, pero de moi mala hostia. Día 30 mañá, cando veño a traballar, encontrome con isto. A ver, estos 15 días era cando eu podía vender. A min non me notificaron nada. Simplemente encontrome con isto aquí. Vou facer como a Lola Flores, pedirlle €1 a cada español ou 5 euros a cada gallego. Ya ves se así... Tras. Tú mira como é a cousa. Para que lle pasaba? No, porque puxeron un andamio por adiante tapado. Entonces ele di, xusto este 15 días que iba a traballar... Que iba a vender, verdad? Sí, que iba a vender e poñemos andamio. Iba a vender 10.000 euros cada día e foi a semana que lle puñeron andamio diante. Non lle comunicaron ni nada, señora. Pero bueno, la pide como a Lola Flores, 5 euros cada galego. Pero daquela non había Bizum. Ahora hai Sí. Bizum, Lola Flores non Podemos creo que levara ir a moito tampouco, sabes? Se nos está vendo, ánimo, porque non podemos facer Sí. moito máis. Non debemos. Tú imagínate por un casual que viña un cliente dela e que vexa andamio e que diga a muller, está che máis bonito escaparate ahora que antes, sabes? E que vendía? Que vende? El non puña que vendía, pero supoño que roupa algo deso, así. Eh, Tamén non que puñer, coño, amigo. Antes de que marches, vou che dar unha primicia. Unha primicia. Vamos estrear un programa este próximo domingo, Bien. e da man do equipo que fai este programa, Land Rover, tivo a ben a Televisión de Galicia de darnos a oportunidade de contar unha historia nun programa que se chama, e por eso che vou contar a ti, que se titula o programa Como ser feliz. Que cousa difícil, Ese é o título. Ese é o título do programa, Como ser feliz. Pinta interesante, Acórdome de ti porque, de alguma maneira, tú me enseñache que, non sei se sempre, pero ás veces, para ser feliz, hai que ser infeliz en algún momento. Non digo que seña sempre así, Sí, sí. pero que pasa ás veces aquilo de que o peixe non sabe o que é a auga, porque está sempre dentro da auga, pero se o quitas... Correcto. E Se a ver, é que claro, tes que se sufre moito cando estar feliz aprecialo, sempre estar feliz ao mellor non aprecias. E depois pasa outra cousa
que buscamos sempre a Tú felicidade cando non plena. tes dolor, estás feliz. Eu estou tranquilo, en paz e feliz. E outra persona normal que non ten dolor, ao mellor como non co tú, Xa, pois bueno, non está claro. feliz. Estás queixando de outra Depende cousa. do carácter de cada un, claro. Ten un carácter moi esporádico e tal. De feito, eu nunca fui a psicólogo ni nada deso porque tiña a familia para desafogar. A familia, os amigos, eu desafogaba con eles todo. Este domingo estreamos... Este domingo, repito, estreamos na Televisión de Galicia, este domingo a noite, programa que se chama así, Como ser feliz. Vamos a tratar con xente que sabe moito desto, de explicar como ser feliz a maneira galega, claro, divertíndonos, ríndonos, pasando ben e con moi bo ánimo, pero intentando aprender, intentar permanecer... Non sei que me dixo a min, había un vello na aldea que dicía, mira esta frase, a cabeza non pode curar a cabeza. Correcto. Que quería dicir? Que tú por moitas voltas que lle des, sí. tú tens que moverte, acción, tens que